Cheiras iso? Que é iso que cheira tan ben? É unha torta de amora. Non che recorda algún canto? Sí, pero a cal? O conto de corre, corre, cabaciña. Pero que dis? É o da casa da mosca chosca, que tamén é da Bejuto. E o es, porque hai tantas nenas e nenos aí sentados? Porque o alumnado del resto de educación infantil vai facer unha obra de teatro sobre este conto. Ah, é verdade. E hai que ter cuidado con que non veñan os osos e coman a torta. Es verdad. Éranse unhas moscas choscas que vivían no bosque. Fartas de zoar dun sitio a outro, decidiron facer unha casa. Podemos ter unha cama, podemos estar quentiñas, podemos con nosos amigos merendar unha cociña. As moscas choscas puxéronse mans á obra e construíron unha casa ben xeitosa. Para inaugurar o seu fogar, prepararon unha torta de amora e o seu arrecendo espallouse polo bosque. Despois, prepararon a mesa para merendar. Ao pouco petaron na porta 2 escaravellos. Quen vive neste lugar? A quen viñemos visitar? As moscas choscas. Na festa vai inaugurar o noso novo fogar. Os quen sodes? Somos os escaravellos de vellos. Que bocheiro, podemos entrar? Claro que podedes. Mais cando ían comezar, pasaron por ali 2 morcegos. Miraron a casa, cheiraron a torta e petaron na porta. Quen vive neste lugar? A quen viñemos visitar? As moscas choscas, os escaravellos e vellos. E vos quen sodes? Somos os morcegos cheireiros. Gústanos a torta de amora máis que nada do mundo. Podemos entrar? Claro que podemos. E moi contentos puxéronse a merendar. Mais antes do primeiro bocado, pasaron por ali 2 sapos. Cheiraron a torta e entroulles a fame. Quen vive neste lugar? A quen viñemos visitar? As moscas choscas, os escaravellos e vellos, os morcegos gallegos, e vos quen sodes? Somos 2 sapos castrapos. Que bocheiro, podemos entrar? Claro que podedes. E moi contentos puxéronse a merendar. Mais cando ían comezar, pasaron polo bosque 2 mouchas. Miraron a casa, oíron a festa e achegáronse. Quen vive neste lugar? A quen viñemos visitar? As moscas choscas, os escaravellos e vellos, os morcegos gallegos, os sapos castiavos. E vos quen sodes? Nós somos as mouchas de pouchas, as que comen e non se fartan. Podemos entrar? Claro que podemos. E moi contentos puxéronse a merendar. Mais cando ían comezar, pasaron por ali 2 raposas. Cheiraron o pastel e animáronse a entrar. Quen vive neste lugar? A quen viñemos visitar? As moscas choscas, os escaravellos e vellos, os morcegos gallegos, os sapos castrapos, as mouchas e pouchas. E vos quen sodes? Somos raposas chicos. O pastel ten boa pinta, podemos entrar? Claro que podemos. E moi contentos puxéronse a merendar. Mais cando ían probar a torta, pasaron por ali 2 lobicáns. Fíxoselles a boca a auga co cheiro do pastel de amora e petaron na porta. Quen vive neste lugar? A quen viñemos visitar? As moscas choscas, os escaravellos e vellos, os morcegos gallegos, os castiavos, as mouchas e pouchas, as raposas chistosas. Os quen sodes? O lobicán
pillabas. Que pastel tan ben feito. Podemos entrar? Claro que podedes. E moi contentos puxéronse a merendar. Cando por fin ian probar o pastel, pasou por ali un oso. Levaba toda a tarde na procura de amoras para merendar. Mirou a casa, oiu a festa e pensou. Quero un fun convidado. E petou na porta. Quen vive neste lugar? A quen viñeron visitar? As moscas choscas, os escabrellos xereños, os morcegos chailegos, os sapos castrados, as mouchas de poucha, as raposas chistosas e os loricas pillabás. E ti quiénes? Son os lordeiros. Oi, o mundo inteiro. E este presente abrezado aparello de contar. E colorín colorado,